Ben, pois, ahora que chega o frío de verdade e ahora que estamos xa en pleno inverno, pois é cando en Ribadeo e antes do Nadal iniciamos esta octava edición do Mercado do Nadal. Chamámoslle así, aínda que non estamos nestas datas propias de Nadal, pero pretendemos sempre aproveitar esta longa ponte que temos de principios de decembro, a ponte da Constitución, que se prevé que moita xente, a pesar do frío e a pesar destas condicións meteorolóxicas adversas, pois veña a Ribadeo como estuvo vindo nos últimos anos, non? De aí que esta octava edición pois tamén contempla a instalación aquí no Parque de San Francisco dunha gran carpa dunhos 600 metros cuadrados onde vai haber máis de 30 artesanos de todo tipo, tanto do que é artesanía alimentaria como de outro tipo de artesanía, de coiro, de xollería, de papel, de azabache, de plata, de madeira, aparte do que é alimentaria propiamente, de doces, de embutidos, de mel, etc. Todo isto, por que o facemos? Porque a esencia de todo isto persigue atraer a Ribadeo pois moita xente, non solamente xente do Concello de Ribadeo, sino xente tamén da Mariña e do occidente asturiano, para que en algún día destes días de longa ponte de principios de decembro acuda aquí como reclamo, este é o reclamo que lle queremos ofrecer, pero tamén pois para que disfrute, para que compre no noso comercio, neste comercio tan dinámico, tan potente que temos, que é, a fin de contas, o primeiro sector productivo que ten a vila de Ribadeo, non? Por lo tanto, este mercado vai estar aberto en horarios de mañá e de tarde, de 11 da mañá a 2 da tarde pola mañá e de 5 da tarde hasta as 9 da noite en horario de tarde. E ademais vai haber, como sempre, aparte do que son os stands, vai haber actividades musicais, actividades de teatro, cos nenos, co coro do Colexio Sagrado Corazón, coa Asociación Amigos da Madeira de Ribadeo, con todos os recursos que temos da Escola Municipal de Música e Danza de Ribadeo, e tamén vai haber dúas exposicións, que sempre traemos cada ano algunha exposición para que teña tamén éxito e para que teña para que a propia xente, aparte de comprar, que visite, e este ano temos preparado unha de madeira, unha exposición de madeira, de talla, que a vai a facer a Asociación de Amigos da Madeira de Ribadeo, e outra exposición baixo o título O traballo de ferro na provincia de Lugo e no occidente asturiano, que tamén está tendo lugar estes mesmos días, pero que vamos a concentrar aquí tamén hasta o día 8 de decembro, e que organiza a Asociación A Mariña Patrimonio. Por lo tanto, quero convidar un ano máis a todos os veciños de Ribadeo, do occidente asturiano e da Mariña de Lugo, que en algún destes días de ponte se deixen caer por aquí por Ribadeo, disfruten do noso comercio, da nosa hostelería e, como non, dean unha volta por este magnífico Mercado do Nadal que está na súa 8ª edición.